A aposta da Pobra por un envellecemento activo non é nova. Hai anos que o Centro Sociocomunitario organiza cursos para maiores nos que a estimulación cognitiva e o exercicio físico promoven un estilo de vida máis saudable. Desta volta ofertaránse 2 cursos de musicoterapia e risoterapia, 2 modalidades con beneficios sobradamente acreditados. Falamos de envellecemento activo, falamos sempre da alimentación saudable, que é importantísimo, de exercicio, de facer exercicio, de camiñar, pero no envellecemento activo tamén é moi importante falar da autoestima, falar da autonomía persoal, falar de algo que é importantísimo, da estimulación cognitiva, das relacións sociais, e todas estas características cumplenas con creces estas 2 actividades que forman parte do programa, non tanto a de musicoterapia como a de risoterapia. Non? O éxito desta convocatoria en anos anteriores obrigou ao Concello a incrementar o orzamento para ampliar o número de prazas. Para nós é unha actividade das máis agradecidas que temos, porque hai unha demanda forte por parte das persoas participantes, hai un grado de satisfacción, creo que debe ser o máis elevado de todas as actividades nas que colabora o Concello, e, polo tanto, ano a ano vamos incrementando un pouco a axuda e incrementando o número de horas, que ao final é importante que se lle poñen a disposición das persoas, e, pois, plena satisfacción. Os cursos darán comezo o 26 de marzo e estarán divididos en 2 semestres. As sesións están divididas en 2 semestres e o custo total destes 2 cursos ascende a 5.449,61 euros. Este primeiro semestre os cursos comezan o 26 e 27 de marzo. Os interesados xa poden inscribirse no propio Centro Sociocomunitario.